A tan só 2 días de despedir o 2025, as froitarías xa se enchen de xente que comeza a preparar a cea de fin de ano e, por suposto, a tradición das 12 uvas. Moitos xa fixeron as súas compras e as ventas comezan a dispararse. Tomar as 12 uvas cada 31 de decembro leva sendo tradición moitos anos, e é que a xente busca nelas a esperanza de gozar con boa sorte o vindeiro ano. Dende as froiterías afirman que as vendas xa están comezando, pero que os días fortes aínda non chegaron. Pois a verdade é que moi ben, empezamos un pouquiño xa o fin de semana, pero normalmente a xente espera a propia data. Hoxe estáse vendendo algo, pero mañán e pasado é o máis forte. As uvas Ledo seguen sendo as favoritas xunto con outras variantes, como as en pepita, as cales soen venderse ben para os máis pequenos da casa. A que mellor se vende é a Ledo, a de sempre, a que a de Alicante é a que mellor se vende, a de toda a vida. E tamén empeza a venderse moito as en pepita, pero sobre todo para nenos, así, pero a que máis triunfa é esta. Os prezos oscilan entre os 5,50 e os 8,50 euros o quilo, dependendo dos tipos. A pesar dos aumentos dos prezos de maneira xeral, a clientela para a compra de uva séguese mantendo. Séguese mantendo. No tema das uvas todo o mundo celebra, todo o mundo se reúne, e non lle importa gastar un pouquiño máis, por decilo así, estas datas. A Ledo está a 6,50, logo teríamos outra de 5,50, que a verdade é que non é tan bonita como esta, e esta 8,50. A sen pepita é moito máis cara, tamén vende fora, e claro. Pero non só as uvas teñen demanda nestas datas, a piña tamén é un clásico das celebracións, xunto con outros produtos típicos como os figos ou as uvas pasas. Sí, pois levas moito a piña, que é moi típico, despois as uvas pasas, figos pasos, as fresas non tanto, porque este ano é verdade que veñen un pouquiño disparadas de prezo, pero sí que tamén se venden, algunha cereixa, pero bueno, isto tamén viría de fora, e un pouquiño buscan un pouquiño a novidade. E se ven a coliflor con bacalao é un prato típico en Nadal, para a fin de ano a xente parece preferir outros menús, como o repolo ou o grelo, que tamén teñen moitas demandas para o 1 de xaneiro. Moita, a verdade que en Nadal, aí sí que é moi típico o coliflor con bacalao, pero ahora en fin de ano xa non tanto. O día 1º de ano sí que é moi típico facer o cocido, repolo, grelo, sí que temos moitas encargas. A pesar das diferenzas de prezos e gustos, hai algo que permanece constante, a emoción de seguir as tradicións e celebrar o fin de ano coa mellor comida e, por suposto, as 12 uvas. Nas froitarías xa se preparan para as últimas horas antes de dar a benvida ao 2026.